E eu estou realmente moi contenta de estar aquí, de estar con Xoán Doután, porque moitas veces cando falamos de alimentación pois non temos en conta que é unha actividade que necesitamos cada día, que é unha actividade que xenera moita movimento económico e que tamén consume grandes cantidades de enerxía, porque parece que non ten nada que ver moitas veces pois eses alimentos, como se producen. Teño a sensación de que vos está chegando un retorno, non? Vale, pois que a maneira de producilos pode consumir moita ou pouca enerxía. Se eses alimentos percorren pois moitos kilómetros, tamén implica un consumo de enerxía e xerar unhas emisións. Se eses alimentos se empaquetan, se refrixeran, hai que conservalos porque venen de longas distancias, porque todo eso é enerxía. E eu a primeira cousa que quero decir é que estamos nunha zona climática que temos unha gran capacidade de producir uns alimentos de moita calidade. Non estamos en Finlandia, un clima que pode ter un clima extremo, frío, que teña uns límites importantes, nin siquiera estamos na zona sur do estado, o que pode implicar de altas temperaturas, de calor, todo o que significa para a produción de alimentos. Temos unha gran capacidade de producir unha alimentación de calidade.